O protagonista desta historia vive en Vilagarcía, pero prefire manterse no anonimato. Cando quedou sen traballo, decidiu facerse voluntario de varios colectivos sociais da cidade e agora decidiu dar un paso máis. Comezou a repartir entre os máis necesitados comida quente e roupa de abrigo. Nosotros, por nuestra cuenta, estamos haciendo caldo y colacao. Y luego hay alguna panadería que nos ha ofrecido empanada o bollos preñados y cosas así. Y con eso hemos hecho lo que hemos podido. Tomou a decisión vendo a difícil situación que están a vivir moitos veciños. Decidí salir por mi cuenta, compré unas mantas y saco de dormir y salí con otra compañera. Ella salió con colacao y yo salí con una sopa. Ao colaborar con dúas entidades sociais, asegura saber cales son as persoas que máis precisan da súa axuda. Unhas viven na rúa e outras en vivendas en situación extrema. Sé dónde está la gente que puede necesitar y, bueno, yo salgo a la calle, recorro Villagarcía y pregunto quién necesita y nada, y ellos encantados. A súa solidariedade xa está atopando resposta a través das redes sociais. Este xeneroso home conseguiu mobilizar a varias persoas para unirse á iniciativa. Hay gente que sí que se volcó o se está volcando y que me han ofrecido termos, me han ofrecido ayuda, que realmente es lo que ahora se estaría necesitando. Gente voluntaria para repartir lo que Cáritas nos va a ofrecer para dar. Porque o papel de Cáritas, lémbranos, é fundamental neste proxecto: aportar os alimentos que el despois distribúe de xeito altruista. Fai un chamamento aos veciños a que se fagan voluntarios deste colectivo que por mor da pandemia está a perder moitos colaboradores. Pero el problema es ese, que no hay voluntarios. O sea, hay material, pero no hay gente para o repartir o venir a preparar el comedor o lo que sea, falta voluntarios, falta voluntarios. O home tamén ofrece o seu número de teléfono para que calquera vilagarcián que queira botar unha man a quen máis o precisa contacte con el. Insiste na importancia do voluntariado dos colectivos solidarios que, segundo lamenta, suplen a ausencia de políticas sociais neste respecto por parte do Concello de Vilagarcía.